Ola, boas tardes, noites a todos e a todas. Imos a dar comezo ao coloquio da sesión número 6 da sección oficial deste ano. Temos connosco, como xa vos dixen na presentación da sala, a dous dos directores. Imos a comezar coa segunda das películas, Salsen, película suiza. Temos connosco o seu director Elias Botischer. A primeira película wow, sábado xa. A primeira pregunta que me gustaría facerlle, máis aló da excelente dirección, me parece que a fotografía da súa película é fantástica, tamén o sonido o é, e cando vin os créditos da película, me din conta de que non só se fixera cargo da dirección, senón tamén da fotografía, do sonido e incluso da edición, da montaxe da película. Entón, a miña pregunta é: por que decidiches facer todas esas tarefas ti? De onde ven ese coñecemento de todas esas disciplinas? Thank you for your question. You want me to answer in shorts? Yeah, you can. Okay. So, first of all, the film originated in a seminary project in our film studies. And the project, or the seminar, was about utopian way of making films. And due to our limited resources in this project, and the way how I wanted to try out to work, it ended up with this working method. I mean, of course, I had people around me who helped me with, or supported me. Yeah. En primeiro lugar, moitas gracias pola pregunta. Bueno, trátase da primeira película que ten a súa orixe no proxecto senior dos estudos de filmografía, de cinematografía que estou facendo. Tratábase de explorar unha maneira utópica de facer cine, de facer películas. Utilicei diferentes recursos e diferentes maneiras de traballar, porque esa era a finalidade. Quería ver como resultaba ou como era o resultado final empregando este método. Por suposto, houve xente ao meu arredor que me axudou e que me deu apoio tamén. Yeah, and I had a structure how I wanted to build up this film, but in the end it was a huge puzzle, and finding a dramaturgy in all this, with all these images, and also with cutting the sound of the people that were talking about different stuff. I basically built up the sound design from ground up, and I had to reimagine how it could sound. And I think why I did it myself is because I didn't want to do this to anybody. I mean, it was so much rethinking, and I think if I would have just given then the sound design or the editing process to somebody else, it would not have been this film anymore. It would not have worked in this process. And yeah. Bueno, nun principio o que eu buscaba era partir de cero, partir dunha base e a partir de todos os materiais crear a película, pero finalmente convertiuse nun puzzle, nunha cousa tan complicada, incluído a utilización do son, que decidín que tiña que facelo eu, porque sería imposible que outras persoas se fixesen cargo. Co son aconteceu exactamente o mesmo. Tiven que partir desde unha base, pero como era tan inxente a cantidade de sons e grabacións que tiña, pois tiven que reimaxinar como facelo o proxecto, como facelo o sonido. E por iso finalmente decidín facelo eu soamente, e repensar como facelo, porque darllo a un enxeñeiro de son ou a calquera outro técnico especialista pois non era viable. Desa maneira era imposible que ninguén puidese facelo, así que decidín facelo todo eu mesmo.
Precisamente a segunda pregunta que quería plantear é relacionada co son, porque se ven a fotografía de primeiras pode parecer o máis espectacular. Creo que o sonido é o elemento clave na película para xerar esa atmósfera envolvente e hipnótica. Entonces me gustaría que falase un pouco máis do que foi a creación dese sonido, da túa intención e de como foi evolucionando. Yeah, I recorded on every places that have been sounds with microphones, but I didn't know if I wanted to use it. And in the editing process, I ended up at one point with a empty timeline with no sound. So I watched a lot of essay films like from Peter Mettler or Chris Mark or other filmmakers, and they, yeah, they were like kind of a melody in the background, and it inspired me a lot for the different sceneries, and yeah, I basically tried to reimagine how these fields, how these places could sound. They didn't really sound like this. I re-added the local sounds back into the film, but not everywhere. Bueno, en un principio grabé, escoitasame? Sí, vale. Nun principio, no, it's okay, thank you. Nun principio gravei os sons de todos os lugares nos que fixen a filmación tamén, utilizando micrófonos e demais. Pero non estaba seguro, plantexeime a pregunta de se realmente quería utilizar todos eses sons. Entón, inicialmente, acabei con durante o proceso de edición, acabei cunha liña temporal que estaba totalmente baleira, non había ningún son. Entón, bueno, despois de mirar, ver, visionar diferentes películas de ensaio de diferentes autores como Mekle ou Moniker, que son cineastas coñecidos, nas súas películas o que se escoita é unha melodía de fondo, simplemente. E finalmente decidín inspirarme para engadirlle o son, os escenarios que eu estaba grabando, tratando de reimaxinar eses lugares, tratando de reimaxinar que sentimentos evocaban e engadir eses sonidos de novo. Así que o que fixen finalmente pois, foi precisamente iso, engadir o son envolvente de cada un dos lugares e finalmente pois, volvín a refacer a película de maneira que non quedase baleira de son. Gracias, me parece un traballo fantástico nese sentido. Fantastic job you've done. A seguinte pregunta no momento no que aparece o home e a filla no glaciar, para mí resulta algo chocante, porque por unha banda, tanto pola presencia humana, como porque pasamos de planos como máis amplios a un máis cercano. Non sei se buscabas... que buscabas exactamente con esta ruptura ou punto de xiro? We discussed a lot about this image, about this moment. I didn't realize while filming that I recorded this, and I didn't really saw it because I didn't want to film people on the glacier. And then I discovered it pretty late in the editing process, and a good friend of mine and me, we decided that it would be a good place to have it inside, even if it's a breaking point. Yeah, and it's kind of, I mean, it's a really normal situation, but at the same time, it's kind of surreal having this
moment that is over the top but still documented. Ok. Vale, bueno, a verdade é que debatimos moitísimo sobre esta imaxe, sobre este momento en particular. E, honestamente, non me dera conta de que había persoas aí mentres estaba facendo a grabación. E particularmente nesa imaxe, non nos percatáramos de que había persoas dentro do glaciar, ata que foi xa demasiado tarde durante o proceso de edición, que foi cando un amigo e eu, pois, nese momento decidimos, pois, bueno, pois que sí que era un bo lugar para manter esa imaxe, aínda que tamén significaba introducir un punto de ruptura. Trátase dunha situación normal que pase xente, pero tamén ao mesmo tempo resulta moi surreal, moi real, que aparezan aí dentro do conxunto da película. Entón, pois, bueno, finalmente decidimos que bueno, que sí que preferíamos documentalo e deixalo aí, esa escena. E por último, me gustaría preguntarche, porque a película para mí esencialmente é unha experiencia sensorial, pero a vez ten unha mensaxe moi clara e poderosa de denuncia. Entonces, quería saber se buscabas un balance entre ambas cousas ou querías que houvese unha evolución durante a película. Very difficult question. We also discussed this with our documentary professor, and she didn't see an evolution in the film, but I thought there was one, and I let it to you now if you saw an evolution or not. But yeah, of course, I tried to develop this, to develop some kind of change in this film, but at the same time, with the last 3 images, we have again an ending. I mean, there are different points in the film where you could say, okay, now it's time to finish it. But at the same time, it's kind of a loop, and we are doing, as a humankind, things all the time, again and again. Maybe we reflect it, we see it, but we do it still again, and this confuses me a lot, and it was also yeah, kind of the reason why I did this film, to show this feeling of being trapped in, reality is not the right word, but in this moment or in this political circumstances. Okay, thanks. Bueno, pois realmente boa pregunta, porque é algo que tamén debatimos moito e moi polo miúdo. En particular cunha profesora miña de documentais. Ela era da opinión de que non existe unha evolución unha progresión dentro da miña película, sin embargo eu penso que sí. Así que, bueno, deixarei volo a vos que decidades se estades de acordo ou non, se concordades comigo ou non. O que trataba de buscar era desarrollar unha especie de cambio dentro da película, unha especie de transformación. E algunhas, por exemplo, nas últimas imaxes, trato de lograr isto, pero, ao mesmo tempo, tamén trato de reflectir un punto de vista diferente. Podemos estar de acordo en que, bueno, dentro da película prodúcense unha serie de bucles, e con iso trato de reflectir tamén o que os humanos estamos a facer constantemente. Poderíase argumentar que en algúns momentos pois, poderíase dicir que é o momento de parar a película, que podería ter acabado aí e punto final. Pero entramos dentro dese bucle que, dentro do meu punto de vista, é algo que os humanos facemos unha vez e outra vez e outra vez,
foi algo que me fixo no que eu quería, sobre o que eu quería reflexionar, porque é algo que vemos constantemente e é algo que realmente me confunde moito. Polo tanto, trataba de buscar a causa, o motivo polo que facemos isto. Quería amosar pois, que nos atopamos lixeiramente atrapados e que volvemos a repetir as mesmas accións unha e outra vez. En particular, nos momentos, nas tendencias que existen agora mesmo no ámbito político, así como noutros ámbitos diferentes. Pasamos agora á seguinte película, So, now we're gonna talk Keyhole. about the next film. Keyhole. Me vou a dixer ao seu director, Yuri. Na túa película, a nai parece enfocar na súa filla as súas frustracións como a deportista, ao tempo que tanto ela como o pai parecen ter certas dúbidas de como están facendo. Sin embargo, que cambia tras a morte do pai? Porque esa mirada final da nai parece indicar que se produciu algún cambio. Hello. Thank you for the question, Emma. I personally don't think that there is any change in mother's behavior. Neither there is a change in mother's relationship with the daughter. And the last final scene that you're referring to, and sort of her looking at herself really, is for me personally in the script and on the day of shooting, when I talked to actors and we had this idea of just having her take a moment and take a beat and look at herself. There's not necessarily indicating any change personally for myself, more of a moment of self-reflection and perhaps seeing herself in her daughter. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas pola pregunta. Persoalmente, para min, non se produce ningún cambio. A nai actúa dunha maneira e ten unha reacción coa súa filla, pero nesa escena en particular que mencionas, pero esa mirada non implica un cambio, simplemente eu considero persoalmente que simplemente está observándose a sí mesma. Cando escribín o guión e cando fixemos a grabación, falei cos actores e expuxenlles a idea. E foi aí cando xurdiu esa posibilidade, e cando así se fixo, de que a nai parase un momento e se mirase a sí mesma como unha autoobservación, pero non necesariamente como un cambio dentro do meu punto de vista. Simplemente trátase dun momento de autorreflexión na que ela se ve a sí mesma na súa filla. Na película me interesa especialmente como utilizas os espacios interiores dende a primeira escena no coche, pero sobre todo o interior do apartamento, con esa división de espacios moi clara, a que lle sacas moito partido tanto narrativo como estilístico. Entonces quería que nos falase un pouco como escolleches ou como construíchedes ese escenario. Como pensaches todo iso previamente? Thank you again. We thought about the space for quite a while, about the flat in general. And because it was important for me to create more of like a memory, and for the film in general to feel like a memory overall. It comes from the image and using 16 millimeter and sort of more tactile
the spaces had to match. Okay, yeah, thank you. Yeah. Vale, moitas gracias de novo pola pregunta. A verdade é que valoramos durante moitísimo tempo e consideramos moi en detalle o espacio. E en particular o espacio no apartamento, non soamente ali, en xeral tamén, pero en particular no apartamento. Porque para min era moi importante que as imaxes creasen un recordo, que existise unha sensación da creación dun recordo de algo que se traía de volta á mente. E iso conseguímolo mediante a utilización de 16 milímetros e porque o noso objetivo era crear pois un aspecto, un look que fose máis táctil, crear uns espacios que tivesen esa sensación. Vai continuar. So I wanted it to feel small for the adults and big for the child. Really just the emotion and the connection that they have between each other, whether it's within the lighting or the color or the paintings that we had chosen for this particular, which are also sort of Estonian artists to be on the walls, are all sort of more about their relationship between the father and mother. If we're talking about perspective that you mentioned, all the corridors and looking into the apartment, I wanted to look big enough for the kid to sort of be lost, and longer corridors, but really tight for whatever's happening between the family members. Ben, por outra banda, o que buscaba é que o espazo dese a impresión de que era moi pequeno para os adultos, pero moi grande para a rapaza. Buscaba crear con eses espacios unha emoción e unha conexión moi particular, especialmente no uso das cores, dos cadros que aparecen, que os eliximos particularmente e son obras que están feitas por un artista estonio. Sobre todo o que buscaba con eses espazos era amosar a relación que existe entre a nai e o pai. E amosar esa perspectiva, en particular, pois, por exemplo, cos pasillos, cos corredores, que van dar ao interior do apartamento, de maneira que a sensación que se creaba era que era un espazo moi grande para a rapaza, pero pequena para os adultos. E quería tamén transmitir esa sensación de sentirse perdida neses corredores que son moi longos. E desa maneira buscaba pois amosar a relación que existe entre todos os membros da familia. Tanto falando un pouco dos membros da familia, tanto a nai como a filla en algún momento se ven reflectidas nun espello. É un recurso estilístico ou metafórico? There's a lot of reflections, indeed, and I like to play with the notion of duality, and in this case, because of the focus of the film, for me always was the relationship between mother and daughter, whether it is the moments prior to death, the moments during the tragedy, or after, and what they have to look forward to. It's always between the two of them, so it was very important to show them in reflections. That's the easiest, probably, and most natural way of duplicating the two characters. Not only there are some split frames, especially towards the end of the film, where we see them in two separate rooms, but to see them
in one frame, in one image, was also very important for me as a sort of a tool to express the duality and the difference between them, even though they're related. Bueno, a finalidade, eu reflexionei moito sobre este aspecto, a verdade, e o que buscaba era amosar reflectir esa dualidade que existe, pero sempre centrada na relación entre a nai e a filla. Non soamente previamente á morte do pai, senón tamén durante o evento tráxico, ese suceso tan tráxico, como tamén despois do seu falecemento. E desa maneira, con esa dualidade, buscaba amosar pois as súas expectativas cara ao futuro, pero sempre entre elas dúas. Para min era moi importante reflexionar sobre este aspecto e quizáis a maneira máis natural e a maneira máis sinxela era de lograr esta duplicidade era mediante a división dos fotogramas e das imaxes, en particular contra o final da película, cando aparecen en cuartos separados. Desa maneira, vese que aparece unha nun fotograma e a outra no outro, pero, a pesar diso, tamén era fundamental e algo que buscaba para expresar, como digo, esta dualidade era que aparecesen as dúas, aínda que en diferentes ambientes, pero reflexadas no espello. Esa era a maneira máis fácil de lograr esa dualidade nun fotograma. I guess ultimately, basically to answer your question, it's both a stylistic and metaphorical choice of using mirrors. E finalmente, para responder, para terminar a resposta, é que tiña tamén unha finalidade estética, tamén buscaba iso. Bueno, tiña algunha pregunta máis, pero como estábamos avanzando un pouco no tempo, se queredes ir preguntando algunha cousa, non sei se alguén ten algunha pregunta ou achega por aí, ou se non continúo. Sí? Vai, unha pregunta por aí atrás. Boas noites. Era para preguntar a Elías que as imaxes que eran sin palabra ninguna, que non explicaba nada, ¿no? Pero en cambio aparecía pues esa mina a ceo aberto de carbón, que eu creía que xa non existían as minas de carbón en Europa, ¿no? E logo tamén existían moitas imaxes das torres eléctricas, tamén existía unha imaxe de unha central atómica, parece que era, ¿no? Que me pregunté que querías, e logo o deshielo en fin, que aparecía por aí, que estaba como cuberto con unha lona, ¿no? Non sei que era, unha tela, ¿no? Entón quería saber como relacionar esas imágenes con tua intención da película. Yeah, I think, thank you for your question. I think especially because these coal mines, open cast mines, still exist in Europe, in Germany, because it's actually not a nuclear plant, but because I don't explain it, it's hard to see. But it's the coal mine where they put the coal from this mine, at a coal plant where they put the coal from this mine to. The glacier is the Rhone glacier in Switzerland, and they cover the glacier to try to prevent it from melting. What I think is just an illusionary idea, and at the same time, it's a tourist attraction to see, to go the last time in this glacier before it's completely gone.
and yeah, I think this film was or is kind of an expression of not knowing how it could go further to a future where we can all live without everyday struggling, or with a bigger consciousness what is happening around us. And these places like the coal mine is providing a lot of power for many people, but we never get to see them. And I think what I wanted to try with this film is to go to these places that are hard to get to and make images from them to show them. Yeah. Pregunta, en particular, coas minas a ceo aberto, teño que dicir que aínda existen en Europa. De feito, está localizada en Alemania. Non se trata, non hai ningunha central nuclear. Comprendo que é difícil captalo porque como non hai diálogo, ni no explico, non hai ningún tipo de narrativa, pois entón é difícil de velo. Pero trátase simplemente dunha mina de carbón a ceo aberto na que se está movendo e trasladando o carbón dun lugar a outro. O glaciar está localizado en Suiza e os textiles, os materiais que utilizan para cubrilo, teñen a finalidade de evitar que se derretan. A min pareceme que crea como unha idea ilusoria que ao mesmo tempo se converte nunha atracción turística. Porque ao final, pois bueno, realmente acabarán derreténdose. O que buscaban nesta película era expresar non sei moi ben, como unha expectativa futura na que todos viviremos sin dificultades, sin problemas para aceptar a situación. E buscaba pois, crear unha maior concienciación do que está acontecendo ao noso arredor. Agora mesmo moita xente recibe enerxía, por exemplo, destas minas de carbón. Persoas que reciben esta enerxía pero que nós non vemos e que eles non saben de onde ven esta enerxía. Entón, o que intentaba facer era ir a sitios aos que é moi difícil de acceder para tratar e intentar amosarlles esta realidade a todos. Thank you. ¿Alguna otra pregunta por ahí? Sí. Aquí adelante, por favor. Hola, buenas noches. Mi pregunta es para Julie. Primero, darte la enhorabuena por el film. Yo creo que es un trabajo fantástico. Los actores, yo creo que también son, no sé, a mí me llama la atención la interpretación, ¿no? Parecen que no son amateurs, supongo que ya llevan trabajando en esto mucho tiempo, a mí me lo parece. Y luego, la pregunta es sobre el cerrojo, que me tiene dando vueltas todo el rato. No sé qué quieres expresar o si quieres contarlo o si quieres que cada uno tenga nuestras propias interpretaciones. Sí, interpretaciones de por qué la niña tapa el cerrojo. Y luego, no sé si también quieres hablar de si tiene alguna... está inspirado en la relación que había entre tu abuela y tu madre o es simplemente pues te gustaba explorar ahí entre pues la relación entre madre e hija. Gracias. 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 Thank you very much for the question. First, I guess, the keyhole. Yes, so it's inspired by, the whole film is inspired by sort of semi-autobiographical, I guess, circumstances in which my grandfather passed away. So this is a story between, I guess, my
me trying to analyze the stories and the memories of my mother and my grandmother and their relationship, and how difficult their relationship has been. And the reason why the girl tapes up the keyhole itself is, I guess, inspired by what my grandmother did herself after her husband passed away. And also, I found it quite interesting that that she did that, because it's kind of constant reminder that it has happened, and it became kind of like a totem and a token of that situation, and but most importantly, it became like a token of her relationship with her husband and the love that they had. Ben, o que me preguntas con respecto a Mira, debo decir que está inspirada, bueno, en realidade toda a película está inspirada dun xeito semi-autobiográfico. Básicamente narra as circunstancias da relación entre o meu avó e a miña avoa, despois de que o meu avó, falecese. Esta historia permitiume analizar pois as anécdotas e os recordos que compartiron a miña nai e a súa nai, e a relación entre ambas as dúas, como nai e filla, e a grande dificultade que experimentaron nesa relación entre elas. O motivo polo que a rapaza tapou a Mira, pois, bueno, realmente ben inspirada no propio feito que a miña avoa fixo despois do pasamento do seu marido. Interesábame moito o feito de que ela fixo isto, que tapou a Mira, porque para min é como un recordatorio de que este tipo de cousas suceden. É como unha especie de pois como de tótem ou de recordo, de anecdotario da situación. E tamén da relación que mantiña entre ela e o seu marido, así como do amor que compartían entre eles. Quizáis unha última pregunta, que en 10 minutos comezamos a seguinte sesión. Perdón, Alfonso, non sei se alguén ten outra por diversificar, non? Sí. Vale, sí. Bueno, para Elías, que como están aquí os directores, hai que aproveitalos, non sabes, para que non marche canto antes, non? Bueno, quería preguntarlle a Elías o veciño, cando ela pedía o auxilio, que é extraño que non pedira auxilio, por exemplo, polo móvil, non? A muller. Ben, no, Elías. Perdón, sí, a Yuri. Sempre me confundo os nomes. A Yuri. Sorry. The neighbor who did mass for Sí. É que me extrañou que a señora, a nai, a pedir auxilio, gritaba, non? Bueno, podía coller o móvil, pero bueno, en esos momentos tensos, pero o que me extrañou é o veciño, o aspecto do veciño tan un home forte, en fin, con unha palanca que normalmente nas casas non se suelen ter, non? Entonces, porque o veciño tiña ese, digamos, ese aspecto así de fuerte e tal. Si ten algún significado, vaya. Si ten algún significado, vaya. I wouldn't say, thank you for the question. Yes, I guess you could say that mother could have just grabbed her phone and called an ambulance herself, and perhaps she did in that moment when we sort of cut away and have a moment of silence.
The reason why we cast a neighbor in such way and why he looked like that is because I always wanted to have a father figure be a little bit of a paranoid man, a little bit insecure, to let people inside his house, and kind of hint on that in the third scene of the film. Just that sort of masculinity that the Indrek Talma had, and the way that we dressed him was just to show that really things sometimes you fear are really full of empathy and can be there for you as well. Vale, moitas grazas pola pregunta. Bueno, poderíamos dicir, supoñer, que tal vez a nai si utilizou o teléfono móvil para facer unha chamada para chamar a ambulancia. Tal vez si o fixo, porque hai unha escena na que hai unha parada que cortamos e hai un silencio, e polo tanto non sabemos, é posible que sí que o fixese. Con respecto a por que o veciño ten ese aspecto e esa apariencia tan particular, bueno, pois era debe ser porque quería amosar que a figura do pai aparece, ten uns rasgos un pouco paranoicos, quizáis, non? E amosar esa inseguridade para permitir que ninguén entre dentro do seu apartamento, que isto aparece, faise unha mención breve na terceira escena da película. O obxectivo de amosar esa masculinidade e de vestir o personaxe desa maneira, pois tiña nada máis que a finalidade de amosar que moitas veces eses temores que temos son totalmente falsos e baleiros, e que realmente as apariencias non son necesariamente o que despois resulta ser en realidade. Thank you. Bueno, pues lamentablemente se quedan solo 5 minutos para a proxección, temos que So rematar. there's only 5 minutes before Thank the next you. screening. Gracias, Silvia. Gracias por acompañarnos durante toda a semana. E nada, agardamos vernos aquí en 12 meses. Veña, boas noites.